Sabes o que era antes unha norma casi, Galloso? Que norma era, Trixa? Levarlle un xamón ao profesor para que te sacara o aprobado de onde non había. A ver, que estás diante dun profesor, Por iso dijo. Boa noite, señor director. E ti mandabanche xamóns? Mandaronche algún xamón? Non, nunca. Nada. Vai pensando algunha norma ti, que a mellor depois acordas de algunha norma desas. Eu lembro na miña casa as bulas. Bula de unha peseta, poñía. Ai, pero porque era un documento. Era un documento, como un título. Entón tienes máis maior que a mí porque de eso non me acordo xa. Bueno, sí, algo. Non me acordo. Bueno, Anxo, vamos ahora a comenzar a clase. Que hoxe tes un alumnado. Atención, O mellorciño, Laura, Ruth e Pili Pampí. Nada menos, nada menos. Muchas gracias. Y David de Salvado, por favor, que venga aquí. Mira que este es un alumnado. Bueno, pues venga, comenzamos la clase antes, pero vamos a recibir, porque esta noche hasta aquí, venga a presentarnos un amigo muy especial dentro de un pedazo, pero nos va a cantar de entrada un agasallo para todos nós. Ela sempre prometeu que cada vez que viñera aquí iba a ser unha festa. Chámase Soraya. Forte aplauso para ela. No vamos de clase. Aplauso para ela. Xunto con Pili Pampín, xunto con Laura Añón, boas noites. Segundo abrazo grande para Manuel de Andrade. Moi ben. Veña, que logo xa falamos. Agardámoste aquí pronto. Manuel, saúdo. Un bico. Hola, profe. Moi boa noite, moi boa noite. Que tal, así que... Hoxe imos falar de cantigas, porque, miren, grazas a termos unha lingua propia, pois somos unha potencia en cantigas tamén, xa desde o século XII, porque as cantigas de Amigo, as cantigas de escarnio, de maldicer, os cancioneiros, naqueles tempos a nosa lingua era unha lingua de prestixio na península, ainda o dixeron o outro día no programa ese dos castelos, nun dos capítulos. Así que cantigas ou cántigas, porque en Trasar, na Cervela, o Xestal cando estivo aquí, tamén dixo cántiga, así que cántiga ou cantiga. Está ben dito, en Coruña temos cántigas da terra. Exactamente. E en Santiago hai cantigas e agarimos. Justamente. Cántigas da terra e cantigas, que valen os dous. Está ben dito os dous. É que os galegos, cando nos xuntamos, acabamos cantando. Que pasa? Que moitas veces queremos cantar, pero non sabemos a letra. Entón, por iso, en ogalego.eu, Vitoria e máis eu, temos un apartado que é letra de 101 cantigas populares galegas. Hai que entrar aí para poder cantar e mirar no móvil a letra. Nunca entraches? 101, non? Pero Pues outra mañá. No, perdón, 201, que me equivoco. 201. Bueno, vamos alá e depois antes de rematar recordamos a páxina para que entremos a ler. Vamos coa primeira das cantigas. Pero hoxe, señor director, se mo permite, vou ter a axuda de Trixa. E Trixa vai nos ler unhas cantigas. En cada caso, fíxense alumnos, porque hai unha pista na cantiga para a pregunta. Unhas cantigas populares pequeniñas que recolleu o profesor Antón Santamarina, é unha profesora que era de Suiza e Alemania, que ten así un nome difícil de pronunciar e non o digo. Por si acaso. Dorotea Schubart, non? Sí, era Schubart. Mira aí, David, con a súa erudición. Gañando puntos xa. Perfectamente. Gracias, alumno. Xa está aprobado. Xa está aprobado. Bueno, vamos a la entonces. Trixa, a primeira cantiga. O meu meniño é pequeno, eino de aprender a todo. A amasar, a peneirar, a botar o pan no forno. Moi ben. Pois, para o primeiro alumno que pode ser Ruth, porque como ten que cantar despois, ten que cantar logo. así xa vai facendo o traballo. A ver se nos van poñendo a pregunta, e mentre Ruth, que ven de Brión, non? Sí, dos Ángeles de Brión, sí. Pois mire, teño eu pendente que teño moitas ganas de ir a Santa Minia. Ai, pero Santa mira, Minia ainda xa non nos fun. pasou, Mira, xa pasou. Pois mire, aí temos a pregunta. Rolo pode ser un berce que se abanea, que se move, ou pode ser conversa que se fai pesada, que esta clase é un rolo. Non miramos para ninguén. Podría ser unha conversa que se fai pesada, pero a min arrolalo o bebé, arrolalo o neno, o meniño, soame máis Moi eso. ben, claro, vindo de Brión tiña que atinar. Aprobaches. Moi ben. Claro, Aprobado. sobre rolo fórmase a arrolar. Arrolar o meniño é mover o berce ou tamén cantarlle unha cantiga, cantarlle unha canción. Miren,
pais, nais, avós, aboas, cántenlle aos meniños en galego que lle fan un favor. Cántenlle a rolos, cántenlle, tamén se di cantigas de berce, ou cántenlle nanas para os anainar, porque así prenden mellor no sono, ou ven mellor Pedro Chosco, ou tíranlle mellor pro rabo a pega, que todo ven sendo o mesmo. E miren, tamén cantan os animais, porque di a Lina Simón: canta rula, canta rula, canta rula naquil souto, pro viño do que espera polo que está nas maus doutro. E o Paco do Guerra, cando alguén chegase moi tarde, di: chegou a cantada do can. Será como o can non canta, o señor non dá chegado. E a Marta do Gil tamén di: cando cantan as cobras en marzo, neve en maio. Deben cantar pouco porque a neve en maio, verdad, é rara. Total que no refraneiro de Ferro Ruibaldo que falamos tantas veces conclúese que o que non sirva para galo, que non cante. Moi ben, está ben. Segunda das cantigas que nos vai ler con ese seu acento de Figueiras tan bonito. É tan lindo, nos lo vai ler Trisa. Pois imos aló. O que non canta nin baila, que ben facer o serán. Ven oír 4 mentiras para ir contar mañán. Moi ben. Pois a segunda das preguntas pode ser para Davide, que tamén nos acaba de cantar, e mentras nos la van poñendo, vostede di que ven de Palas de Rei. Eu veñoche de Palas de Rei. Oi, que terra tan bonita de cantigas e queixos, a que sí? Pois sí, quedan máis queixos que cantigas agora, pero bueno. Para eso está ti aí, para sementar a cantiga. Mira, vostede seguro que sabe perfectamente que é un serán, que pode ser reunión nocturna de carácter festivo ou o terreiro eirado onde se fai a festa. Pois mira, eu fun a moitísimos seráns cando vivía na zona de Ponte Caldelas, en Alama e por aí, e eran, bueno, pois a tardiña reuníanse as xentes das aldeas e cantábamos e bailábamos e repartían cacheira, queixo, pan e hasta que se facía de día moitas veces. E cantábase e bailábase e de todo, non só cantar e bailar. Sabe, pero en fin. Non hai que ser tan explícito tampouco. Creo, señor director, que pode ser o profesor David, porque sabe perfectamente. E esta é unha desas palabras que lle prestamos ao castelán, porque o castelán utiliza sarao, que colleu do galego portugués, desa festa que se fai a noite. E miren, este verán, mentras xogábamos, o meu neto Aldán e máis eu, escoitábamos unha e outra vez a cantiga que canta aquí Pili, Pampín e Ortiga, e tamén unha e outra vez a terra das Tanxugueiras. E as tres mozas falan de que hai foliada, é dicir, festa, ruada, de que hai serán, como el ben dixo, a noite, e tamén din que é no turreiro. Turreiro é o mesmo ca terreiro, e é o sitio da aldea, que normalmente era de terra, onde se facía a festa. E falando de festas, o cura don Casimiro, do que tanto levo falado, era un home moi serio, pero tamén lle gustaba cantar. Estaban o día antes da festa da parroquia os ramistas tomando uns licores e cantando, e chegou o cura e tamén se puxo a cantar. E mesmo cantaron aquela de o señor cura non baila porque ten unha coroa. Baile, señor cura, baile, que Dios todo lle perdoa. E logo o Pepe chegou a casa e a muller: ai, condenado, mañá é festa, a que horas chegas ti? Eu, é que estiven co don Casimiro cantando. Ai, benditos sexades. Ele era moi religioso. Seguro que estivestes ensaiando a misa de mañá. E logo, o día da festa, unha das cuñadas dixo: oxe, que ben cantou o don Casimiro, parecía un celestial. E dixo a muller toda orgullosa: Madia leva, estuveronche toda a noite, ele é máis o meu Pepe ensaiando. Bueno, vamos de outra, non? Outra cantiga nos vai botar Trisa. Este cantariño novo, quen o soubera cantar? As nenas da miña terra sábeno repenicar. Moi bonita tamén esta canción recollida. E repenicar, xa saben que é tocalas campás, pero tocalas tan ben que cantan. Por eso se di tamén que repenicar é cantar, interpretar moi ben unha peza, unha canción. E iso faino moi ben
a nosa seguinte alumna, que é Laura, que sabe repenicar moi ben. A ver que pregunta nos poñen hoxe. A ver. Laura ten moita sorte, case sempre atina. Bueno, Mire, repenicar, repichoca. Que é unha repichoca? Que é unha palabra que utiliza moito o grande Xurxo Souto nos seus programas. Repichoca, que será? Un berro forte, un aturuxo, ou é un canto, un baile que xorde espontáneo? nós cando lle dicimos que íamos botar unha repechoca é porque íamos botar un baile, que íamos botar un cante, que hai festa e que vamos, pois eso, a pasalo ben. Nada de berros. Sábeo moi ben, sí señor. Claro que sí. Moi ben, Laura. Porque o practica. Pero ela pode practicalo porque canta ben. Porque, miren, eu ia pro seminario e antes de entrar escoitoume cantar Don Casimiro e díxome: ai, neno, mellor que preparar para cantar misa é que te prepares pa canteiro, porque han sufrir menos os oídos da xente escoitando o teu cicel que escoitando os teus responsos. É claro, perdínme moita boa comida, porque di a tita do Penete que o cura onde canta, ali xanta. E tamén, non sei como cantaba, ali onde cela, en Bueu, que chegou á noite así cargado de viño tinta femia e entrou cantando na casa: eu quixera ser merliño e telo bico encarnado para facelo meu niño no teu cabelo dourado, Mercediñas. E contestoulle a Mercediñas: anda, mona, vai na dormir ao faiado, jaibota, que hace unha jaibota, que polo canto coñécese o paxar. Cousas que pasan neste mundo. Coa última, non? Ainda nos queda unha Unha última cantiga, sí. Isto mellor sonalle a xente de algo. Ruth, Fun prepárate. o muiño do meu compadre, fun polo vento e vin polo aire. Esta, curiosamente, aparece nos cantares gallegos de Rosalía de Castro, porque Rosalía de Castro colle cantigas, anaquiños de cantigas, e sobre cada unha vai facendo o seu poema. Por iso esta, a coñecemos, está na propia Rosalía de Castro, esta cantiga. E agora temos de alumna a Pili Pampín, que de cantigas sabe unha morea. E tanto, bueno, a gran maestra... Pero a ver, se cadra non lle poñen unha pregunta que ten que ver cas cantigas, non sei a ver que vai a aparecer. Veña, vamos coa pregunta primeira, a ver, mira. O rodicio, que é o rodicio? Roda do muiño na que bate a auga e fai mover. O muiño é a moa de pedra redonda máis arriba para moer o gran. Tamén podía ser unha comida brasileira. Desde logo que sí, é ben rica. Que se de comer. Eu pensei no mesmo, dixen, pero adiós, isto, e cando vexo as dúas respostas, non é posible. Bueno, eu teño que decir unha desas dúas, non? Sí. Ten que escoller unha das dúas, ou a roda de arriba ou a de baixo. Pois eu penso que é a moa, non? É a pedra redonda para moer, non? Sí. Case. Bueno, é a outra, se non é a roda é do tanto... muiño, que está Ai, eu máis dixeno toda abaixo. convencida e todo. Bueno, pero Bueno, dixeche bueno, esa roda do muño. Bueno, Estaba cerca. Está tiña trampa, está tiña trampa. Sí, Está Que cerca. malos sodes, deixa ver mamiña, mala. Eches moito muiño. Nos ti, muiños, No muiño. cantas cantigas xurdiron nos muiños, a propia muiñeira. Pero, como é clase de lingua, fíxense que muiño leva til no i. E dixen mal, porque non podo decir leva til, porque til non é o acento ortográfico. Til é eso que se lle pon o N por enriba para convertelo en ñ, ou os portugueses cando din irmán, que lle poñen un til por enriba. Así que decimos acento ortográfico. Acento ortográfico, vale, non til. E volvendo ao rodicio, conta o José Manuel dos Parentes que o raposo caeu no rodicio, ali abaixo, e non daba saído, e volta, e auga por riba, e o raposo cada volta decía: beber e vamos, beber e vamos, beber e vamos. Resignación. Tal cual. E mire que preguntoulle a mestra: a ver, Manolito, pensa ben e dime cal é o combustible que move o corpo humano. E dixo Manolito: me parece, señorita, que andamos a gasoil. Pois o luar móvese con un combustible que son as cantigas. Así que, se nos lo permite o señor director,
é o que manda. Non me falta Aquí Neruda, non, que sí. podíamos rematar cantando unha cantiga. Ah, veña, bárbaro. Entón, Claro. van cantar os recanteiros que cantan de maravilla. Este alumnado de hoxe que canta de maravilla. Vaya coro temos, O público que canta de maravilla. Ti, Os que están nas casas que cantan de E máis maravilla. xa podemos marchar. porque- Mon tamén pode Aquí, cantar. Bueno, por favor. Todos menos eu. Porque se canto eu acaba a seca, pero veñen as cheas e as inundación. Estaría bo, Ancho? Tampouco Si é chega para a chover, depois de que cantemos, estaría ben. Así que Precisamente llevamos- depois de rogativas por aí adiante. claro. Canto eu e xa está. Bueno, entón, que copla lle A ver, mandamos? que nos Que copla? suxire Ah, Trisha. si Pois era- a que non sonou tanto, axudadesme, non? Cal é? Sí. Fun a taberna do meu compadre, fun polo vento e vin polo aire. Unha taberna do meu compadre, fun polo vento, vin polo aire. É como a cousa de cantamento, fun polo aire, vin polo vento. É como a cousa de cantamento, fun polo aire, vin polo Veña, vento. Ancho, que ten que chover, valle, Ancho. E pousa, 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 e non me toques naquela cousa. La, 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 la. E pousa, pousa, xiña, E non me toques naquela cousiña. Outra volta. E pousa, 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 e non me toques naquela cousa. La, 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 la. e pousa, pousa, xiña. E non me toques naquela cousiña. Forte aplauso para este coro que nin o Donostiarra, Orfeón. Póñame tamén no contrato a partir de agora director de coro. Ah, fui director, que non cantou. Bueno, a que canta moi ben, porque non, ela é a recanteira de ouro, gañou recantos de ouro, por tanto, na clasificación diríamos que a primeira, a recanteira por excelencia. Ruth, Gracias. sería un placer que nos cantara si foras tan amable. Sí, por suposto, claro que sí. Deixamos de cantar a ti, nos... Ti canta, ti Vale, canta. vou para lá, vou para lá. Ruth Cundins esta noite nos acompaña, querido Ancho. Seguimos as túas clases embelesados. Moitísimas Está grazas. bendito no galego, embelesado. Tanto embelesado. aprendemos contigo, profe, sempre. Que Bueno, pois necesario. un placer. Prepáranos outra clase. Volveremos. Vale, estupendo. Pues nada, seguiremos aprendendo e disfrutando. Anxo Guerra, Ruth Cundins, forte aplauso. Estamos co teléfono, atención, 3 cifras máis, logo,